Moi boas a todos, aquí Carlos comentando un vídeo tutorial sobre un uso básico dun polímetro. Colleremos un polímetro. Con este aparato tamén podemos medir diferentes escalas con esta roda. Contamos con unha roda que neste caso conta con unha escala esquerda de corrente continua, a dereita corrente alterna e pola parte inferior esquerda contamos coa escala de ohmios. En a inferior dereita, neste caso, contamos con un lugar para medir transistores. Dentro de cada apartado tamén contamos con diferentes números que significan o valor que determinamos o que imos medir posteriormente. Despois deste sencillo paso, procederemos a enchufar os conectores no seu lugar correspondente. Posteriormente, procederemos a situar o polímetro na escala correspondente na que precisemos medir. Neste caso, cunha resistencia. Situarase na escala de voltios xa que imos medir a tensión. Para medir esta resistencia, fora do circuito e, se posible, e se non, pois, sin corrente. Colocamos os conectores nos extremos da resistencia anteriormente mencionada para así saber o seu valor. Neste intre, o polímetro ofrecerá o resultado como poden comprobar. Como seguinte paso, imos proceder a ensinar como medir unha tensión continua. Colleremos esta pila de petaca, 4,5 voltios, e xuntaremos con dúas resistencias. En extremos das mesmas. Para así medir a tensión en os extremos das resistencias. Poñendo o polímetro na escala de corrente continua, na escala de voltios, e acto seguido o polímetro ofrecerá-nos o resultado correspondente. Gracias por ver este tutorial. Esperemos que vos fora de proveito e volveremos con máis vídeos. Suscríbanse para non perder ninguna noticia e compartan cos seus amigos. Un saúdo.